Bueno, pois nada, simplemente hola a todos e a todas. Como podes ver, esta é unha capturiña de pantalla do PDF que se vos pasou, vale? E vamos facer así unha breve aclaración deste PDF que imos a ir pasando así pouquiño a pouco. Sobre este PDF iremos explicando un poquinho toda o relacionado do campamento, vale? Temos o minicampo de primaria, primeiro a sexto de primaria, vale? Que se vai a realizar no camping de paisaxe do Grove do 29 de xuño ao 2 de xullo de 2025, vale? A primeira parte super importante é o tema da recepción, que a vamos a realizar no propio camping, vale? Alguna persoa me falara do tema de valorar a opción de bus ou calquer cousiña deste estilo. Que pasa? Que caes, bueno, non todo o mundo sale desde o mesmo lugar porque somos varios clubs, non só é un club o que organiza isto, somos a escola e o judo base, e hai nenos da Estrada e rapaces de Boqueixón, de Vedra, de Santiago. Entón era un pouco máis complicado e decidimos, cando organizamos, poñer unha recepción no propio camping, vale? Entón, nada, un pouco a información rápida. O lugar é o camping paisaxe do Grove, a duración 4 días e 3 noites, como podes ver aí. O día de chegada teremos a cena e o día final, o día de sair, será despois de comer, para favorecer a aquelas persoas que traballen que poidan ir a recoller os peques de forma fácil. No aloxamento incluye pensión completa, co cual se lle manda descartos que sepades que será para un xeado ou algunha cousiña dese estilo, e haberá 2 monitores fixos durante o campamento, aínda que durante os días do campamento habrá visitas dos monitores do club, por exemplo, a parte dos monitores que estén ali sempre. Os monitores serán Rocío por parte do base e Brais por parte do escola. Vamos coa recepción. O primeiro día chegaremos o 29 de xuño pola tarde a partir das 5 e antes das 8, porque marcaremos a cena sobre as 8:30 e o ideal sería estar instalados antes da cena. Canto antes, mellor, así aproveitamos a tarde do domingo para coñecer a instalación. Ese día, importante, como podes ver aquí neste punto, a altura onde estamos agora, deberemos levar a medicación nunha bolsa de zip rotulada con un permanente co nome e apelidos do neno ou nena. Se levan teléfono móvil e carteira, meter noutro zip co nome do neno ou nena, ou no mesmo da medicación, se fose unha bolsa de zip un poquinho grande, meter o teléfono móvil e a carteira. E dentro DNI e tarxeta sanitaria, vale? Aínda que fagamos un seguro do campamento e os nenos a maiores tamén teñen o seguro da Federación Galega de Judo e van a estar cubertos en calquera destes módulos, a nosa forma de traballar é ir na medida posible, se houvese que ir a unha urxencia, a un centro médico adherido á Seguridade Social por velocidade e tamén, sobre todo, por tema de que sempre queda un poquinho máis cerca, senón o mellor temos que ir hasta Pontevedra, etc. E o mellor vamos a un centro médico, se algo non moi grave, ao Grove. Vale, un poquinho eso a explicación do día de chegada. Aquí recordar que no tema de medicación, importantísimo no tema de medicación, se algún neno ou nena de vez en cando lle doi a barriga polas noites, polo que sexa, e queredes que lle deamos un ibuprofeno, un paracetamol ou algo, lóxicamente de dosis infantil, todo eso non lo tedes que administrar na bolsa de zip. Non sirven só a medicación que tomen de forma habitual, senón tamén unha medicación por se acaso. No caso de nós non ter esa medicación e que lle doi a barriga, a forma de operar será, primeiro, deixaremos que o neno ou nena pase un tempo a ver se lle pasa ese dolor ou ese malestar, e se non se lle pasa iremos ao médico. Non o medicaremos nunca, a non ser que vos nos facilitedes algún tipo de medicación.
e a saída a faremos o mércores 2 de xullo despois de comer. Vale, o pago do campamento xa llo comentamos a moitos papás e mamás, na medida do posible tamén facelo en efectivo, por un motivo. Por que en efectivo? Pois moi sinxelo, porque nós así xa directamente xa lle pagamos o camping todo relacionado coas comidas. Entón así xa temos nos cartos para facer o pago ese propio día ou o día seguinte das comidas. Bien, creo que en isto queda todo bastante aclarado, así cousiñas que se nos ocurran que poidamos relacionar co tema da recepción, medicación, e nos queda o tema de teléfono. Que pasa se algún neno ou nena non leva teléfono móvil? Non vos preocupedes, porque teremos un horario, avisaremosvos polo grupo de WhatsApp que fixemos de familias e diremosvos: en breve comezan os nenos a chamar. Chamaránvos eles a vos, nunca ao revés, porque senón así provocamos non saturar as líneas. Entón iremos neno a neno, non son moitos, vale, levamos 18 rapaces e rapazas, e iremos un a un dicíndolle que chamen a casa. O que teña móvil, collerá o móvil, fará a chamada correspondiente a casa e devolverá o móvil para que, polo menos esta época que estemos de campamento, ningún neno ou nena este co teléfono nas súas mans máis alá do tempo que nos estipulemos para facer chamadas. Nos vamos con un pouquiño aquí a relación de roupa e veredes que hai algunha cousiña máis que xa adiantamos. Na roupa, importante que leven máis de unha muda, sobre todo roupa interior e camiseta, que leven sempre mínimo un pantalón longo e un suadoiro, por se ven frío. Vale, ainda que non suele facer moito frío, pois sempre veñen da praia e sempre se agradece a veces poñer un suadoiro de manga larga. Que leven máis dun bañador, porque así pola mañán se bañan na piscina, ese bañador o colgan e teñen un seco para ir pola tarde á praia. Unha toalla pequena e unha grande. Isto é importantísimo, vale? No tema de toalla pequena e toalla grande referímonos sobre todo a unha toalla de praia, desta de rizo, e unha toalla para a ducha que poden ser destas do Decathlon, por exemplo, que son tipo balleta, porque ocupan menos espacio. Gorra, que nadie se olvide da gorra. Cantimplora, se teñen unha cantimplora mellor, xa que estamos en contra de usar botellas de plástico para ter bebida no campamento. Calzado cómodo, vale? Uns tenis cómodos, bellos, non lle mandedes roupa nova, ningunha roupa nova, roupa bella para gastar. Os útiles de aseo, como poden ser o xabón para a ducha, o cepillo de dentes, a crema de dentes, se se usan, desodorante ou colonia. Chanclas pechadas para desplazarnos ata a praia, judogi só a chaqueta para facer algunha sesión de judo, saco de dormir. E se algún neno quixese levar a súa alfombra, un peluche ou que sexa, tamén non habería problema. O máis cómodo que nos preguntastes algunhas persoas é levar maleta, porque eles abren a maleta e que fan? Nun compartimento teñen a roupa limpa e noutro a roupa sucia. E dentro da maleta que non aparece no material unha bolsiña de basura para que vayan metendo a roupa sucia dentro da bolsa de basura e así non se vai misturando ca roupa limpia. Os medicamentos que xa explicamos antes en bolsa de zip congelado identificado con nome e apelidos, os teléfonos móviles, vale, que se entregarán ese día e que non son obrigatorios porque sempre haberá un teléfono do monitorado para chamar. Na carteira máximo 15 euros para comprar un xeado. DNI e tarxeta sanitaria importantísimo, obrigatorios e orixinais na medida posible para nós poder ir a un centro médico de xeito máis rápido, e crema de solar a poder ser pediátrica. E acabamos un pouquiño falando do cronograma, vedes aí un pouquiño o cronograma. Polas mañáns teremos sempre actividade de judo, activación e piscina, e polas tardes faremos actividades de praia como paddle surf, kayak,
As noites facemos veladas, aparece unha, como se chama, a primeira velada Princesiña, que é un exemplo, vale? Todas as veladas terán nome, farán xogos, veladas, algunha búsqueda do tesouro, vale? En total son 3 veladas. E se o tempo se presta, unha das ceas será churrasco. Faremos un churrasquiño ao aire libre. Creo que non temos nada máis relacionado co tema do cronograma, solo engadir unha cousiña agora ao final co cronograma e así esta explicación básica xa deixamos lista e se alguén ten algunha dúbida que lle pregunte ou ben a Xaquín ou ben a Brais ou a David relacionado co campamento que nos resolvémola. E é o tema do surf, que as persoas que queiran que os seus fillos ou fillas vayan a surf, que leven os cartos do surf o día da recepción e que non lo avisen ese día para pagalo. De todas as maneiras, o monitorado estará pendiente de avisar aos rapaces e rapazas para que, no caso de que queiran ir ao surf, se apunten. E con isto nada, queda vos aquí un pouquiño resumo de todo neste PDF e se alguén tivese algunha dúbida, o dito, preguntádenos e nós o resolveremos.